Moi bons días a todos e a todas. O noso rural, o sector primario en xeral, atravesa un momento sen dúbida importante, tanto a gandería, a agricultura como forestal, xa saben todos vostedes que son piares sociais e económicos fundamentais do noso territorio e hoxe, ao longo desta xornada aquí en Friol, imos tratar de resolver algunhas incógnitas, imos tratar de establecer unha ruta, unha folla de ruta para, a través da innovación e da tecnoloxía, facer que o sector sexa aínda máis competitivo. Ímolo facer a través das aportacións de todos os convidados que van a acompañarnos nesta emisión que poden seguir todos os lectores de La Voz de Galicia, todos os seguidores das súas plataformas, así que grazas aos que están aí ao outro lado, grazas a todos os nosos convidados e grazas tamén ao Concello de Friol, sen dúbida un concello de referencia agrogandeira hoxe, por convidarnos a ofrecerlles desde aquí esta análisis que imos facer nesta xornada Somos Agro, con todos os actores implicados, con produtores, con empresas e tamén con a administración, como Galicia pode aproveitar a súa vantaxe competitiva para aproveitar isto como unha oportunidade de futuro. E grazas tamén á conselleira do Medio Rural, a María José Gómez, que vai ser encargada de ofrecernos a primeira radiografía. Imos, a través dela, inaugurando esta xornada Somos Agro, coñecer cal é o momento que vive o sector e tamén cales son as medidas, as decisións que están a tomar dentro do seu departamento. Así que, grazas a todos por acompañarnos e ten a palabra a conselleira do Medio Rural. Un aplauso para ela. Alcalde de Friol, José Ángel, autoridades todas presentes e representantes de distintas institucións e organizacións, pero sobre todo amigas e amigos, moi bo día a todos e a todas. Se falamos de como a innovación está a transformar a ganadería e a agricultura en Galicia, como acabamos de escoitar brevemente, é importante entender que non estamos só ante un cambio tecnolóxico. Estamos ante un cambio de modelo. Porque a innovación no rural galego non é só incorporar maquinaria avanzada ou ferramentas dixitais, é tamén cambiar a maneira de producir, de organizarse e de competir nun mercado global cada vez máis exixente. Este proceso de transformación ten un elemento clave que non xorde por casualidade, é que se construe sobre tres piares fundamentais. En primeiro lugar, como sempre dicimos, o máis importante son as persoas e os axentes do sector. O coñecemento, por suposto, e a innovación, pero tamén as políticas públicas que axudan a impulsar estes dous piares fundamentais. En primeiro lugar, as persoas. Hoxe, Galicia está a facer unha aposta clara polo relevo xeneracional, este ano cun investimento de 53 millóns de euros para facilitar a incorporación de mozos e mozas ao sector e modernizar esas explotacións. Pero o máis importante non é a cifra, senón o que significa. Cada nova incorporación é unha oportunidade para introducir innovación, para introducir novas tecnoloxías e unha visión empresarial distinta do rural. E aquí entra o segundo elemento clave, que é a formación. Os centros de formación e experimentación agraria da Xunta de Galicia, así como os da Consellería de Educación, están a xogar un papel fundamental neste cambio. Non estamos a falar dunha formación teórica, senón dunha formación práctica, conectada coa realidade do sector e coas necesidades das explotacións. Hoxe estánse formando profesionais en xestión forestal, en ganadería moderna, en agricultura de precisión, en benestar animal, en agricultura ecolóxica, e isto é clave porque a innovación non chega ás explotacións se non hai persoas preparadas para aplicala. E o terceiro piar son as políticas públicas, neste caso, as que me corresponden dende a Consellería do Medio Rural, esas que están a crear ese ecosistema tan necesario para que esa innovación sexa posible. E un exemplo claro é o da política agraria común. Só na campaña 2026 está previsto que supoña unha inxección de arredor de 220 millóns de euros no agro galego, beneficiando a miles de explotacións. Pero máis alá do apoio económico, a PAC
está a impulsar un modelo máis sostible, máis profesionalizado e máis orientado ao mercado. E a isto súmase este ano o instrumento financiero que puxemos en marcha nun ano complicado a nivel global, como xa sabedes, por distintos factores alleos ao medio rural, pero que influen directamente, cun orzamento inicial que ampliaremos de 6 millóns de euros e que permitirá mobilizar préstamos por un valor de 60 millóns de euros. E é un mecanismo que facilita ese acceso ao crédito en condicións moi ventaxosas, permitindo que proxectos viables poidan materializarse, contribuindo a modernizar o sector. E por outra banda, temos aquí a Lorena, está o programa LEADER, que é un exemplo paradigmático. José, presidente do GDR 4, sábeo ben. Non só achega financiamento, este ano 28,7 millóns de euros, a convocatoria máis cuantiosa ata o momento, que temos preto de 1000 proxectos en todo Galicia vinculados a esta convocatoria e que nos últimos 30 anos mobilizou alrededor de 1000 millóns de euros en Galicia, apoiando miles de proxectos e xerando algo moi importante para o medio rural que é emprego. Isto é clave porque a innovación non se limita ás explotacións agrarias, esténdese ao turismo, aos servizos, á pequena industria, en definitiva, a todo o ecosistema rural. E, como dicía ao principio, as persoas. Esta semana anunciaba o alcalde de Friol ese co-living, que vai directamente vinculado ás persoas e a vivir dun xeito mellor no rural, unha iniciativa que conta tamén con apoio dese programa LEADER. Outro exemplo fundamental para os concellos é ese plan Camiña Rural que cada ano achega aos concellos 20 millóns de euros para mellorar algo que é moi importante, as infraestructuras, os camiños, que temos tantos nesa dispersión poboacional que temos en Galicia. Sen accesos, sen conexións, sen estructura física, a innovación non chega. Pero tamén estamos a apoiar a adaptación dos sectores productivos. No ámbito vitivinícola esencial en Galicia destinamos 4 millóns de euros á reestructuración de viñedo, pero tamén temos que sumar outras axudas vinculadas ao sector que chegan ata os 12 millóns de euros a maiores dese impulso que facemos na promoción con eses 10 millóns de euros anuais para promocionar os produtos de calidade de Galicia. Non se trata só de producir, senón tamén de adaptarse ao mercado, de introducir novas variedades, de mellorar as técnicas de cultivo e tamén en dar resposta ao cambio climático. E ao mesmo tempo, outra cousa esencial que ás veces non vemos, é ese apoio que facemos aos seguros agrarios que tan importantes son para paliar eses efectos de axentes que non podemos controlar, como é o meteorolóxico, con eses 9,5 millóns de euros para que esas pólizas señan máis accesibles. Porque innovar tamén é garantir esa estabilidade fronte a perdas de colleitas ou fronte á problemática da sanidade animal que tanto nos preocupa na Consellería. E non me podo esquecer tampouco do eido forestal, esa riqueza forestal tan importante. Temos ata 15 millóns de euros para silvicultura e xestión forestal neste ano, impulsando tanto a productividade como a sustentabilidade e a xestión dese monte. E, ademais, reforzamos con unha ferramenta nova, como son as agrupacións forestais de xestión conxunta, para esas pequenas parcelas que temos en Galicia con 2,1 millóns de euros para promover a agrupación desas pequenas parcelas. De cara ao verán temos que falar da prevención, tanto na prevención como na extinción, pero especialmente na prevención, eses máis de 75 millóns de euros que adicamos en colaboración cos concellos, coas mancomunidades e tamén, por suposto, dende o servicio a previr que o lume chegue
no caso de chegar da maneira máis segura posible, non? E se xuntamos todos estes elementos, vemos que Galicia está a construir un ecosistema completo de innovación no rural. E iso xa se está a notar nas explotacións. É habitual atopar nelas, como vemos aí, esa última tecnoloxía con ese robot, sensores para controlar a produción de leite, sistemas de alimentación automatizada, maquinaria de precisión, viámoslo esta semana en Sergude con esa mostra de ensilado que tivemos ali, con drones de última xeración para facer abonados de precisión, calculando exactamente o que precisa cada metro cadrado do terreo, unha tecnoloxía que avanza a pasos axigantados no día a día. Aplicacións digitais para a xestión de cultivos, incluso, pois eses balados virtuais que está aquí Helio, que cambian a maneira pois de ser pastores no século XXI, non? Ferramentas de análisis de datos, é dicir, estamos, como digo, camiñando a pasos axigantados de cara a un futuro que se prevé totalmente tecnolóxico, non? Estamos en Friol, concello produtor de carne, desa excelentísima carne de calidade e tamén de leite, as explotacións leiteiras galegas, que dicir delas, non? Melloran a productividade día a día, reducen a carga de traballo, que non podemos obviar que temos problemas de personal, non só nas explotacións de leite, senón en todos os sectores. Por iso a tecnoloxía pois se erixe como a ferramenta esencial pola que temos que apostar, non? Para seguir traballando o noso agro para optimizar e mellorar o benestar animal. Outras están a apostar pois por eses sistemas de agricultura de precisión, como dicía, que permite axustar ao milímetro tantos fertilizantes como o uso da auga, que tamén é moi importante, reducindo os custos e mellorando a sustentabilidade. Este é o verdadeiro cambio, non só producir máis, senón tamén producir mellor, con máis eficiencia, con máis coñecemento e con máis capacidade para competir nun mercado cada vez máis global, non? Para iso, tamén teño que anunciar hoxe aquí, e antes de rematar, que estamos preparando unha convocatoria que sairá nos vindeiros días para que as explotacións pois se doten de máis maquinaria e desas últimas tecnoloxías que avanzan, como dicía, a pasos axigantados, non? A innovación é esencial, é unha oportunidade, é unha vantaxe competitiva e conforma tamén esa Galicia calidade por a que apostamos, non? E eses produtos de calidade que salen do noso agro e que son pois representantes de Galicia, non só aquí senón fora. Quero aproveitar que está Suso de Airas Moniz aí para felicitalo por ese o mellor queixo de España, dende Chantada, apostando pois pola innovación e, sobre todo, pola calidade. Como faino Airas Moniz, pero fano está Isabela e ao lado centos e centos, miles de produtores dende Galicia, como din aí os medios de comunicación, para o mundo, non? Somos esa comunidade que aposta por a excelencia e por a Galicia calidade, e seguiremoslo facendo dende a Xunta de Galicia, coa axuda de todos vós, por suposto. Moitas gracias. Bueno, pois xa dicía a conselleira, dende Galicia para o mundo, imos presumir tamén de alguna maneira hoxe aquí, imos falar de talento e do bo facer do noso sector. Grazas á conselleira do Medio Rural por inaugurar esta xornada. Imos conversar agora con quen se autodefine como fillo, neto, bisneto e tataraneto de veterinarios, sea a quinta xeración. Jesús Cantalapiedra, aplauso para él, doutor en veterinaria. Imos conversar con él nuns primeiros minutos despois de escoitar, grazas, e moi bo día, despois de escoitar
a conselleira do Medio Rural, a María José Gómez, así o dicía, non? Quinta xeración, non che quedaba outra opción, tivechelo claro ti isto de seguir con esa vocación familiar? Tiña claro, sí. Non sei se escoita ben. Escoita ben. Perfectamente. Quinta xeración, unha profesión e unha paixón, non? As dúas cousas, sí. Rural. Imos analizalo, imos falar do momento que vive, do uso tecnolóxico, desa inteligencia artificial, de todo o que vai chegar nesa revolución tecnolóxica que xa está facendo acto de presencia no sector primario, pero antes de nada, imos presumir un pouco, como dicía, porque hai un informe anual, Informe Ardán, que nos permite coñecer un pouco a radiografía de como está empresarialmente Galicia, non? E ao final aí vemos en informes, en documentos dese calado, sí, a presencia e importancia que teñen empresas vencelladas ao rural. En el informe Aldán de este año, que se acaba de publicar hace muy poco tiempo, por si ustedes no lo saben, el informe Aldán es básicamente una base de datos de facturación de las empresas más importantes por provincias. Un año más, en la provincia de Lugo, 20 de las 30 empresas que más facturan están relacionadas con el sector agroalimentario. Y esto es importantísimo de difundir, porque no cabe duda que el motor principal de esta provincia es el rural. A mayores, aprovechando esta pregunta, en Lugo también se da una grandísima oportunidad. Hay empresas tecnológicas, por ejemplo el caso de Innogando, que tengo la suerte de poder a veces colaborar con ellos. Hay capacidad empresarial por esa facturación que tienen. Hay un polo de investigación de I+D y hay una universidad, es el Campus Terra, que consiguen lo que en muy pocos sitios de España se han conseguido, que es un ecosistema industrial e investigador muy interesante y muy complementario a su vez. Ese es el punto de partida. Aterrizamos ya en el sector, en el momento en el que estamos. ¿Cómo lo definirías tú? Bien, como dijo anteriormente la conselleira, hay muchos retos en el sector agroganadero. Falta de mano de obra, falta de relevo generacional, sostenibilidad, aparición de enfermedades emergentes, lengua azul, enfermedad hemorrágica y una nueva adaptación al futuro, que es la aplicación y la adopción de tecnologías disruptivas, la tecnología aplicada al mundo rural. En la Unión Europea, la ganadería se ha basado en estos años, y lo digo cronológicamente, en primer lugar en la sanidad animal, o sea, conseguir animales sanos. El segundo pilar, la seguridad alimentaria. De esos animales, obtener productos seguros y de calidad. El tercer pilar ha sido el bienestar animal, que esos animales vivan dignamente, tanto en la explotación, en el transporte, como en el momento del sacrificio. En este siglo XXI estamos en el cuarto pilar, la sostenibilidad, que lo que se produzca sin dañar el medio ambiente. Y desde la publicación del Pacto Verde, hace aproximadamente 5 o 6 años, ya se apuesta decididamente por la digitalización del rural. Sería el quinto pilar. ¿Cómo está en España en este momento la digitalización? El último informe al que yo he tenido acceso, que es del año 2023, del Observatorio del Sector Agroalimentario del MAPA, indica de que el volumen total de explotaciones, solo el 13% están digitalizados. Ese volumen se reduce a la mitad en explotaciones extensivas. Pero si vamos por sectores, porque evidentemente hay, y es muy conocido en el mundo rural, hay explotaciones de un animal, de 2 animales, gente que se jubila, que cuida los campos, los terrenos con esos animales. No es el prototipo de explotación de futuro, digámoslo así, pero sí es una realidad, existen. Entonces, ¿qué va a ocurrir? Que necesitamos la digitalización a nivel industrial. Por sectores, las integraciones, avicultura, porcino y algo el vacuno de cebo, ya tienen
un 70% de automatismos. Y a nivel de vacuno y de pequeños rumiantes en extensivo, ese porcentaje está aproximadamente en un 20%. Esos datos, que en principio no parecen muy grandes, en la proyección que se ha hecho a medio plazo, entre 5 y 10 años, van a aumentar al 80% en cualquier granja industrial y en un 200-300% en las explotaciones extensivas. O sea, la proyección y la rapidez en que esto va cambiando es enorme. Jesús Cantalapiedra es el autor de un artículo sobre el uso de innovaciones tecnológicas en el sector. Hablas de esa necesidad estratégica y ahora ofrecías esas cifras, ¿no? Llamativas sobre el impacto, ¿no? que van a tener esas tecnologías. ¿Cuáles crees que son las barreras, ¿no? que nos encontramos? Y aquí tenemos representación del sector para su implementación. En ese propio informe se hablaba de que el 64% de los ganaderos tenían problemas de digitalización y no entendían muy bien de qué se trataba. Sí que hay que hablar aquí de una brecha digital y una brecha de edad. La gente joven, el tema digital lo controla de una forma fantástica. La gente de más edad, algo peor. Yo, que ya tengo cierta edad, soy más de papel que de ordenador. Por lo menos me gusta más. ¿Qué va a ocurrir? Bueno, la primera opción en cualquier opción de compra es el precio. Tendrán que bajar un poco los precios para hacerse más popular esa digitalización, esa compra de equipos. Segundo problema, la operatividad. Una de las cosas, una de las tendencias ya en el 2026 es que el ganadero lo que quiere es que cualquier maquinaria de diferente marca pueda conectarse. Y eso es súper importante, porque en el momento que se consiga eso, también toda la gestión de la explotación, todos los requisitos normativos y administrativos que tiene que hacer un ganadero, cuaderno digital, sistema integral de gestión de la explotación, libro electrónico de explotación, libro electrónico de medicamentos, al integrarlos va a conseguir que con una tecla tener todo controlado. Entonces, al tener esa falta de operatividad ahora mismo, por las diferentes marcas, hay un problema de formación. Necesita formación individualizada para cada tipo de maquinaria. Y ya lo último es, al trabajar con nuevas tecnologías, los problemas de ciberseguridad. Somos reacios al cambio, somos animales de costumbres, todo esto, ¿no? La gente mayor, a más edad, evidentemente somos más reacios a cambiar, pero la gente joven no. Y aparte la gente joven tiene más ganas de lanzarse. Es su mundo, ya vive en el mundo digital. Pero lo vivimos todos, porque ahora en nuestra relación con las administraciones ya tenemos que hacer muchos trámites de forma digital. Es lo que viene. Cuando vamos a un banco, ya muchas veces ya no nos atiende una persona, hay que hacerlo digitalmente. Es el mundo que hay y el mundo que va a venir. No podemos vivir ajeno a eso. ¿Y cuáles son las tecnologías más disruptivas que dirías tú van a marcar más? Evidentemente, el que va a ser un salto cualitativo, cuantitativo, ya no solo en el mundo rural, en nuestra sociedad, va a ser la aplicación de forma masiva de la inteligencia artificial. Va a ser, como en el siglo XVIII, la aparición de la revolución industrial. Va a ser un antes y un después. Y la pregunta del millón, que te harán mucho, o que nos hacemos muchos al final con la aplicación de la IA en todos los ámbitos, y que se harán aquí también. Uno de los temores y las dudas puede ser, ¿va la inteligencia artificial a suplir esa mano del ganadero, del agricultor, de cualquier pequeño empresario, emprendedor? ¿Tenemos que tener ese temor o no? Va a tener que trabajar con ella. A la larga sí que va a haber la posibilidad de la eliminación de la persona para hacer trabajos de gestión. O sea, ya se está hablando que en el año 2030, 2035 va a haber granjas totalmente robotizadas. No nos va a extrañar venir desde Lugo a Friol y ver a lo mejor un perro robot en una finca controlando plagas de plantas
no es el futuro a mucho tiempo, es el futuro a 1 año, 2 años, 3 años o inclusive menos. Pero lo que sí que es cierto que la experiencia de las personas, eso no tiene un valor ni económico, entre comillas, eso siempre va a estar ahí. Ahora, evidentemente, ya hay sistemas autónomos, que el ganadero simplemente va a decidir qué opción de las que le presenta la inteligencia artificial va a escoger. Y por tanto estamos también ante nuevos perfiles, ¿no?, de trabajadores. Hablaba la conselleira, lo mencionabas tú también, que el tema del relevo generacional de la mano de obra es importante. Las nuevas generaciones van a tener que formarse ya en un perfil nuevo. Es una pregunta, me parece súper interesantísima. Y voy a poner un ejemplo después. Yo, que soy veterinario de la administración, llevo muchos años trabajando y contactando con el mundo rural, al que yo me considero uno más, un integrante más. ¿Qué va a pasar? Bueno, van a aparecer perfiles profesionales técnicos nuevos. Va a haber ingenieros agrícolas, veterinarios, que van a ser gestores de datos, que van a llevar a nivel de campo toda esa ingente cantidad de datos para dárselos ya al ganadero para que tome la decisión correcta en el momento oportuno. ¿Qué ocurre? Evidentemente, las personas que están en el mundo, sobre todo del vacuno de leche, que es un grandísimo problema encontrar operarios, la tendencia ahora es comprar robots de ordeño, ¿no? Hay gente que está comprando hasta de tacada 10 robots de ordeño. Pero hay que tener en cuenta una cosa. Esos robots de ordeño, cuando se estropeen, van a necesitar personas técnicas, FP, personas de formación profesional, que hagan el mantenimiento. Y las empresas ahora mismo tampoco, o mejor dicho, tienen ahora mismo también problemas para encontrar ese personal. La digitalización apoya, ayuda a resolver problemas, pero no lo resuelve todos. Eso es una evidencia. También, ¿qué significa esto? Significa que en los planes de estudios ya han aparecido carreras, entre comillas, nuevas, robótica, por ejemplo, pero en los planes de estudios de veterinaria, de ingeniería, van a tener que incidir, igual que en los planes de formación profesional, en estas nuevas tecnologías. Esa formación que ahora mismo está empezando y que va a progresar paulatinamente. Y después, ¿qué va a pasar con el ganadero? Porque al final todo se resume en algo. ¿Qué es lo importante? Lo importante es que pueda haber un investigador muy potente que investigue algo importante, pero lo importante es que lo lleve a la granja, que se desarrolle ese conocimiento a nivel de campo. Los ganaderos van a tener que empezar a familiarizarse con las nuevas tecnologías y con estos conceptos. Van a tener que saber que cuando estén con un ordenador están trabajando con Internet de las cosas. Que cuando tengan sensores, esa ingente cantidad de datos van a ir a una nube, se van a procesar con Learning Machine y le van a dar una fórmula para en tiempo real resolver un problema o anticiparse al problema. Van a saber el consumidor, cuando vaya a comprar carne, que va a encontrarse con unas etiquetas que, al hacer la lectura, van a estar trazabilizadas, esa carne, con blockchain o con gemelos digitales, los digital twins. Va a tener que saber que va a haber drones que, en extensivo, le van a determinar con una fiabilidad de un 95% si un animal va a estar malo o no, con termografía. Y va a poder a los nuevos operarios formarlos con realidad virtual o realidad avanzada, sin problemas de riesgos laborales y económicamente. Eso es el futuro, es la realidad y es lo que viene. Y esas son las tendencias, ¿no? Las tendencias ya a cortísimo, medio plazo, ¿cuáles dirías? Las tendencias del año 26 ya están publicadas. Son, en primer lugar, la interoperabilidad, o sea, que los ganaderos quieren que la diferente maquinaria se pueda
conectar de alguna forma. Eso es un problema porque cada empresa quiere tener, evidentemente, hay detrás, no digo copyright, pero hay detrás mucha investigación y no quieren, de alguna forma, bueno, quieren tener el monopolio de esa información, de esa investigación. La segunda tendencia es ya la utilización de ganadería de precisión para mejora de cosechas, para mejora de costes. La tercera tendencia es lo que se llama soberanía de datos, es de esa ingente cantidad de datos que son millones y millones. Ustedes piensen, tener una granja con 600 animales con collares que minuto a minuto están dando información del número de pasos, de la rumia, si se mueven, si están parados, etc. Es nuevos algoritmos que van a determinar que van a ir al dato importante. La cuarta tendencia es ya, se estuvo utilizando la inteligencia artificial de forma experimental y ahora ya es una realidad. Ya se está utilizando especialmente para la determinación de enfermedades. Y la quinta tendencia son las métricas de sostenibilidad. O sea, la sostenibilidad, que es importantísimo para cobrar las ayudas y para cobrar, bueno, y para cumplir los requisitos todavía más importantes normativos que empezaron en el 2020 con los planes de ordenación porcina, avícola y bovina, ya se pueden medir. Y efectivamente es muy importante porque es una forma de controlar, repito, con un clic, todo eso. Esa es la tendencia actual que hay. ¿Te animarías ya para acabar a lanzar algún mensaje en forma de recomendación, consejo, sugerencia, con todo esto que hemos comentado, ¿no? ¿Qué le dirías a los actores implicados en este sector? Bueno, hay que formarse. La formación muchas veces la gente la ve como algo lejano. Es necesario formarse y ahora mismo es muy difícil porque las actualizaciones van tan rápido que estar al día es muy complicado, ¿no? Antes hablaban de Airas Muniz, no lo conozco personalmente, he hablado con él hace poco además. Va a quedar siempre una producción personalizada que se va a valorar porque va a tener su mercado, pero independientemente lo que sea industrial va a tener que entrar de una forma u otra, con más intensidad o menos intensidad, con las nuevas tecnologías. Porque ¿hacia dónde vamos? Y no hay vuelta atrás. A granjas conectadas, automatizadas, eficientes, más competitivas, basadas en datos y más sostenibles, ya sean granjas de mediano tamaño o granjas más grandes. Pero eso está ahí. Porque el relevo generacional en parte es, y yo lo veo muchas veces en mi oficina, explotaciones excelentes que ganan dinero, pero los hijos ven lo que trabajan los padres los fines de semana, quieren calidad de vida. Estas tecnologías mejoran la calidad de vida de los ganaderos. Por eso es importante, no queda otra que actualizarse. Pues un gusto escucharte, Jesús. Gracias por habernos acompañado y por habernos ofrecido además este análisis para ahora profundizar con las empresas y con nuestros próximos invitados en toda esta materia. Muchísimas gracias a La Voz de Galicia por la invitación a esta jornada. Repito, hay que apoyar el sector, bueno, lo mío es casi siempre el sector ganadero, y estas jornadas son excelentes para ello. A ver, ¿qué te parecen ahora las innovaciones que nos traen nuestros próximos invitados? Jesús Cantalapiedra, un aplauso para él. Y vamos a ir ahora con la mesa de innovación. Después hablaremos de industria agroalimentaria con tres invitados a los que les pido también que me acompañen por aquí. Elio López es CEO de Innogando, un aplauso para él. Santiago Sousa, director del Servicio Técnico del Grupo Durán, y Javier Bueno, que es profesor de la Escuela Politécnica Superior de Ingeniería de Lugo. Aplauso para los tres y gracias a los tres por acompañarnos, por acompañarme aquí, tomar asiento. Y vamos ahora con esas innovaciones, con además los ejemplos prácticos que nos traéis hoy aquí.
Elio López, moi bo día, bos días. Bos días. Buenos días. Empresa de Lugo situada en Lalín. En Abadín, perdón. Desarrolláis soluciones diseñadas para mejorar la calidad de vida y también el bienestar, ¿no?, del sector. Ahora enseguida, además, mostraremos también imágenes de lo que nos vais a presentar. Javier Bueno es profesor de la Escuela Politécnica Superior de Lugo. Buenos días también. Hola, buenos días. Es uno de los pilares académicos y tecnológicos de Galicia, esa escuela. Nos traes también un buen ejemplo de ello. Y Santiago Sousa es el director de Servicio Técnico del Grupo Durán Lugo. Buenos días. Buenos días. Otra referencia en Galicia, una compañía familiar que se dedica a la importación y distribución de maquinaria agrícola. Comenzamos, Elio, Abadín, como decíamos, Lugo, con Innogando, xa mencionaba ademais a conselleira o que nos ides presentar hoxe aquí unha das vosas innovacións, porque serían moitas, non? Bueno, así é. Ao final, pois bueno, estamos facendo unha tecnoloxía para un sector no que a toda agora pois non había moita tecnoloxía, como xa mencionaron os anteriores ponentes. E a verdade é que, pois, non vou enganar a ninguén, non é fácil nos comezos, cando non estamos acostumados a algo, pois, xeramos tamén unhas expectativas e temos unhas... Bueno, perdona. Temos unhas expectativas de todo o que nos pode solucionar unha ferramenta e, obviamente, temos que despois eso aterrizalo. Obviamente, vai nos cambiar a forma de traballar, pero non vai evitar o traballo e a presenza do gandeiro nunca. A tecnoloxía é unha forma diferente de traballar. Eu penso que, por exemplo, os gandeiros de leite están vendo co robot de ordeño, pois o robot de ordeño evita pois ter que estar pendente da tarefa de ordeñar nas salas de ordeño, a facelo dunha forma pois moito máis autónoma e robotizada. Obviamente non nos quita o traballo de ter que estar ali na explotación, senón que nos cambia pois o tipo de traballo que temos que facer. Imos presentar, se che parece, vemos o vídeo que hoxe nos traes para que tamén o vexa o público, unha das vosas innovacións, que é un peche virtual, non? Así é. Fálanos del, e mentres o noso público vai ver nese vídeo imaxes dese balado virtual, non? Contanos. Vale, pois, non sei, están vendo xa? Sí, xa se está a ver. Vale, pois os peches virtuais o que fan é, pois a través dun dispositivo que vai no cuello do animal, pois somos capaces de definir un perímetro no móvil e mediante sonidos primeiro e despois un estímulo eléctrico somos capaces de guialo e de mantelo nun perímetro, non? E isto que nos permite, por un lado, é pois aforro en peches físicos, que é un dos principais gastos que se teñen nas explotacións gandeiras, e despois, por outro lado, a nivel de sociedade, pois tamén nos vai permitir pois esa limpeza dos montes, ese mantemento con animais, que é o natural, de zonas nas que pois vemos que moitas veces se quedan abandonadas, é moi difícil facer peches físicos e co sistema somos capaces pois de manter os animais e de poder guialos. Obviamente, é unha solución, de feito, é unha solución bastante novidosa. Hai menos de 5 empresas en todo o mundo que fagan cousas similares. Somos o primeiro que se fai íntegramente aquí en España. Aínda estamos en fase de desenvolvemento. De feito, os primeiros que van estar no mercado pois, estarán agora no mes de xuño. Está xa nos meus animais, xa está. Pero, obviamente, non é sinxelo ese desenvolvemento, pero sí que sabemos que vai aportar moito ao sector e que pode cambiar a forma de traballar, como cambiou ou como está cambiando o robot de ordeño nas explotacións de leite, pois os peches virtuais poden facer nas explotacións de carne. E aparte, nós temos o sistema de monitoreo dos animais que nos permite pois ter un control en tempo real do que están facendo os animais. Somos capaces de saber se están rumiando, pastando, comendo, xogando. E iso transmítese en moitos datos que, analizándoos e tomando as decisións correctas, pois nos evita moito traballo diario na explotación, non?
cámbianos o tipo de traballo que temos que levar a cabo. En a fase, despois preguntarei por ese sistema de monitorización, pero en relación a este peche virtual, na fase na que está, que acollida está a ter? Porque a tua opinión é moi interesante despois de escoitar ademais a Jesús, non? A verdade é que no sector hai moito interese, pero tamén é moi importante xestionar as expectativas de toda a xente que está pensando no peche virtual e que pensa que pode prescindir completamente de peches físicos en parcelas moi pequenas. Por exemplo, encontrámonos con xente que nos chama, oye, teño fincas de 1 hectárea, 2 hectáreas, e gustaríame facer peches virtuais de 1000, 2000 metros para facer un pastoreo moi intensivo nesa zona e ter que evitar ir co fío do pastor por diante e por detrás para ter un mellor aproveitamento desa parcela. Eso, por agora, non é factible, sobre todo porque pola precisión do GPS, eso é unha das principais escollas que ten o sistema, que ao final son 1 ou 2 metros, e tú ao animal tes que avisalo con un marxe de 5 ou 6 metros para que sepa onde está ese perímetro que ten que respetar. E despois tamén, porque claro, a tecnoloxía ten que ser practicable. Se poñemos unha tecnoloxía que permite ter os animales nun recinto tan pequeno, pero que temos que recargar cada 2 ou 3 días ou cada mes mesmamente para ter suficiente batería, non fai que esa solución sexa factible. Ao final, estamos moi acostumados a tecnoloxías, o noso teléfono móvil, non? O noso teléfono móvil permítenos agora poñer, vamos ir a Lugo co GPS posto en tempo real de forma continua, se non o levamos enchufado ao cargador do coche, a batería sabemos que nos baixa. Entón, estamos moi acostumados a solucións que para o día a día noso son sinxelas, pero cando as aplicamos neste caso animais, ten moita máis complexidade. A pesar de que parezca que é o mesmo sistema, parecese moi pouco porque ao final non temos a mesma capacidade de actuar sobre os animais que sobre un dispositivo que temos nós. Mesmamente tamén sobre a resistencia dos dispositivos, non? En plan, nós sabemos que se ti agora lle das un golpe ao teu teléfono móvil e o rompes, é a tua culpa. Pero non lle podemos decir a un animal, oye, ándate con cuidado que levas un dispositivo no pescozo que pode romper. Entonces, é complexo e sabemos que tamén é crítico que funcione na maior parte do tempo. Por iso, ao final, sí que é un desenvolvemento complexo e que leva moito tempo e moita investigación detrás. E por iso tamén é que hai poucas compañías que o fagan en todo o mundo. Bueno, eso é que hai detrás, non? De innovando. Innovación, como levades en parte do nome, como leva esta mesa, ademais, esta parte da xornada, e como dicía ao inicio, buscades solucións non só para o benestar do gando, senón tamén para mellorar a competitividade desa explotación, para mellorar a calidade de vida tamén dos propios operarios. Este é o último que acabamos de amosar, este peche virtual. Antes tamén mencionabas tedes outras solucións, ese sistema, por exemplo, de monitorización, que permite saber onde está o gando, como están, como se atopan, ese como funcionou, que acollida tivo. A verdade é que tamén é moi boa, pero obviamente necesita interpretación por parte da xente, e tamén é certo que o sistema, así como vemos coa inteligencia artificial, que cada día saen actualizacións, non había datos de animais en gandeirías en extensivo, non tiñamos datos previos do comportamento destes animais. Entón, o sistema, cantos máis datos vamos tendo, máis precisión se vai collendo de todo o sistema. Entón, necesita camiñar, ter cada vez máis dispositivos. Agora xa estamos cerca dos 70.000 dispositivos en gando extensivo principalmente, e iso a verdade é que fai que o sistema evolucione e que cada vez que poidamos ter máis precisión ou unha precisión diferente en función do tipo de anomalía que poidamos detectar. En leite, en gandeirías de leite, é certo que se leva moito máis tempo traballando con este tipo de sistemas, pero é que parece o mesmo, pero só a diferencia clave de que en gandeirías de leite os animais esteñan dentro dun recinto máis ou menos pequeno, que esa transmisión de datos sexa efectiva nese recinto pequeno, fai que sexa máis doado ter estes datos
dos animais. Non estamos falando de que cubrimos largas extensións de terreo, non temos acceso diario aos animais en moitos dos casos, temos clientes pois que teñen 3.000, 4.000 hectáreas e que cubrimos con unha ou dúas antenas para todo ese territorio. Entón, é relativamente novo e necesítase pois seguir avanzando, cantos máis datos teñamos, pois máis preciso vai seguir sendo o sistema. Despois seguiremos escoitando a Helio, o CEO de Innogando, porque imos presentarlles tamén, Javier, un robot que hoxe, además trouxechedes aquí, un robot autónomo, falamos agora de alimentación, está comercializado polo grupo AG Group, a maioría xa tiveron oportunidade de velo, tamén imos a amosar unhas imaxes e tamén as van a ver os que nos están a seguir a través desta emisión, pero preséntanos ti, por favor, que hai detrás deste robot. Ben, pois moi bo día e moitas grazas pola invitación a estar nesta estupenda xornada. Bueno, nos no Campus Terra, e por certo é un placer estar aquí con dous froitos tamén do Campus Terra, tanto Helio como Santi, temos moito interés en formar aos alumnos en relación á situación real que se encontran cando salen ao mercado de traballo. E a sociedade e o mundo está cambiando moi rapidamente e xa non é o mismo o que teñen agora os nosos alumnos cando se gradúan que o que tiña eu cando empecé nese mesmo campus hai 35 anos. Entonces, isto é realidade. Hoxe en día xa de moitos sectores, encontrarse con un nivel de automatización, un nivel incluso de maquinaria autónoma que precisan coñecer para poder desenvolverse nun sector que cada vez está demandando máis este tipo de produtos e adaptar os sistemas productivos a este tipo de maquinaria que traballan de forma autónoma. O robot que traemos hoxe a modo de exemplo pois é un robot pequeniño, como podemos ver, moi enfocado hacia explotacións hortícolas e principalmente explotacións en invernadeiro, onde teñen que pasar por pequenas distancias entre liñas de cultivo e por eso ten que ser un robot con pequenas dimensións. Pero tamén dentro desta gama de robotización agrícola que está todavía dando os seus primeiros pasos, se comparamos, por exemplo, ca robotización gandeira, que xa se leva máis anos implantado no mercado, pois tamén temos grandes robots que traballan ahora mismo en explotacións de viticultura, sobre as liñas de vide, creo que van a poñer tamén algún exemplo no vídeo, ou con tamén explotacións hortícolas ao aire libre, onde podemos utilizar máquinas máis grandes. Pero que sí é unha realidade, tanto os robots agrícolas como os robots que se están utilizando no sector gandeiro e que veñen a solucionar un gran problema que agora no medio rural que se está convertindo no primeiro problema que temos en calquer explotación agrícola ou gandeira, que é a disponibilidade de mão de obra. A sociedade, o mundo evolucionou como evolucionou, hoxe en día a maior parte da poboación está en zonas urbanas, nas zonas rurales cada vez temos menos disponibilidade de mão de obra para facer o traballo manual e isto ven a solucionar este problema. A automatización e a robotización ven a axudar os produtores a que as súas explotacións sigan sendo viables con unha situación de menos abundancia do recurso tradicional que utilizábamos habitualmente, que é a mão de obra humana. Como dicía, está distribuído por AG Group, é da casa francesa Naio, e vos estado utilizando moito para prácticas con alumnos, non? Falabas agora ademais dese talento que sae do Campus Terra de Lugo para que eles tamén fagan prácticas, non? Para que teñan ese contacto. Sí, efectivamente, o robot de fabricación francesa da casa Naio, distribuído en toda España e Portugal por AG Group, que pertence ao grupo Internaco, que tamén ten sede aquí en Galicia. E efectivamente, que comentaba antes, nos interesa que os nosos alumnos, cando salgan ao mundo real que os vai a traballar, teñan coñecemento das tecnoloxías que se van a encontrar e, a ser posible, se as poden probar e se poden ter un contacto real con elas antes, moito mellor, porque a aprendizaxe non é a mesma cunha presentación de PowerPoint que cando estamos xa nun campo real, nunha explotación real. Nós temos ahora mesmo unha explotación tamén punteira en España de vacuno de leite experimental e poden os titulados de veterinaria estar traballando co gando real en condicións reais, poden os titulados relacionados ca agronomía estar nun campo de prácticas traballando con maquinaria ou tamén con este tipo de tecnoloxía real, e creemos que eso é moi útil para a súa formación e para a demanda laboral que despois van a ter deles, porque
o que estamos observando é que as empresas cada vez están demandando máis estes perfiles, cada vez veñen máis a por técnicos para incluso funcións comerciais, pero que necesitan estes coñecementos para facer un correcto asesoramento dos seus clientes ou prestar un bo servicio postventa aos seus clientes, que tamén é un factor decisivo a hora de fidelizar unha clientela neste tipo de novas tecnoloxías, non? Imos volver sobre ese uso do robot, non? Xa dicías que sobre todo para cuestións, para funcións hortícolas, para quen está pensado, fundamentalmente, para que oficio? Cando falamos de horta en Galicia, todo o mundo pensa na horta que ten na casa. Claro, eso é unha realidade que sí existe, pero claro, a horta da casa se nutre do traballo personal, da familia, de mão de obra que teño disponible, non? Este non é un robot pensado para unha explotación que teña este tipo de perfil. Unha explotación xa hortícola máis profesional que un proveedor de Begalsa, un proveedor de Gadis ou de calquera, ou de Mercadona, que teña que suministrarse un certo volumen, que teña persoal contratado e que teña que estar pagando, por exemplo, un persoal para que todos os días este controlando as malas ervas das súas plantacións hortícolas, pois eso xa se pode facer de forma automatizada, un traballo rutinario, un traballo que é repetitivo, que continuamente hai que estar facendo, eso que poden facer as máquinas, non? E utilizar a mão de obra e a miña inversión en mão de obra en outras tareas que si demandan pois unha maior aplicación pois de outras habilidades que tamén ten o ser humano, pero nestas labores repetitivas que é ahora onde principalmente se está concentrando a robótica agrícola, non? En sustituir tratamentos químicos en base a herbicidas por control mecánico de malas ervas e que é un traballo que pode facer unha máquina perfectamente de forma rutinaria todos os días e que se facemos números, tendo personal contratado, se amortiza rapidamente. Escoitábamos a conselleira falar de formación, da necesidade de formación, tamén a Jesús Canta la Piedra e os intres, non poñer en valor a importancia de que todos os que xa son traballadores en activos, pero as novas xeracións teñan moi claro que a formación está en continua renovación. Claro, para vos, dende a parte da escola, tamén exixe un esforzo absoluto, non? Por estar ao tanto e por adaptarvos precisamente a este ritmo vertixinoso para darlles a mellor das saídas pois a esa canteira que formades curso a curso, ano promoción a promoción. Sí, estou totalmente de acordo que en Lugo temos un ecosistema que creo que se tomou unha decisión acertada de especializar o campus neste sector agroalimentario, que a idea do Campus Terra hai uns anos. Nos plantexamos decisións que sempre son arriscadas, como cambiar titulacións. Unha das titulacións que implantamos foi robótica. A robótica, cando implantamos, pois a xente decía que fai robótica en Lugo. É que a robótica no sector gandeiro, hoxendía, é o pan noso de cada día. E, ademais, moito presumir do coche autónomo, pero que realmente autónomo é o tractor agrícola. Xa levamos sendo autónomos desde fai moitos anos, non? É un sector que é unha realidade. A autonomía todavía en automoción é un proxecto de futuro, aínda non se conseguiu, non? Entonces, eso é algo que non é que estemos falando de cousas que van pasar, sino de cousas que se van a encontrar os nosos titulados. Nada máis salir ao mercado, non? Que hoxe en día teñan que saber configurar un GPS, de saber configurar un guiado autónomo ou mandar ahora, como estamos mandando en plena época de sementeira do millo, unha prescripción polo teléfono móvil ou por internet para que o tractorista automáticamente saiba a que finca ir e que facer e xa decirlle ao tractor que o faga prácticamente solo, a dosis que ten que sementar unha máquina, por onde ten que ir, todo eso é o día a día, é a realidade. E non nos queda máis remedio, se queremos seguir no mercado como centro formativo, que formar a xente no que lle vai a demandar a empresa ou que lle vai a demandar ao mercado, senón estaremos fora, porque, como decía, a poboación cada vez é menor. Se analizamos simplemente a natalidade en Galicia, nos últimos 8 anos, pois pasamos de casi 20.000 nenos que nacían a 13.000 nenos que naceron fai o ano pasado. O sistema universitario de Galicia oferta casi 13.000 plazas. Que vamos a ter? Todos os galegos universitarios dentro de 18 anos? Non vai a ser posible. Entón, temos que adaptarnos a esta nova realidade. E se nós queremos que os alumnos galegos
se queden no sistema universitario público en Galicia a estudiar, temos que ofrecer calidade, porque vamos a competir con todas as universidades de España, porque os medios para desplazarse cada vez son máis fáciles. Entonces, non nos queda máis remedio que enfocarnos en docencia, en investigación, en transferencia de tecnoloxía que resolva os problemas da xente real que despois demanda esos titulados, non? Empresas, administracións ou calquer sector. E para iso temos que estar actualizados, porque isto cambia máis a unha velocidade cada vez maior, non? Nun día para outro nos sorprenden os fabricantes con tecnoloxías que fai 5 anos nos parecían impensables e hoxe son unha realidade. Imos ter tempo despois de conversar os tres, de que ademais, bueno, pois nos tamén nos expoñades como vedes vos o sector e a realidade ademais lucense dunha provincia na que hoxe estamos aquí ofrecendo esta xornada Somos Agro. E imos con ese grupo de referencia que dicía eu, non son Galicia, senón moito máis alá das nosas fronteiras, como é o Grupo Durán, referencian en maquinaria Santiago e imos tamén ver a través das imaxes que hoxe nos trouxechedes máis sobre un robot que ti vas nos presentar de contado, ten que ver coa alimentación, robot autónomo. Estes días que conversábamos falábamos un pouco deses robots, non? Que podemos utilizar moitos na nosa casa, robots de cociña, un símil, pero preséntanos ti que imos ver esas imaxes, todos van ver esas imaxes que hai detrás dese robot. Bueno, pois, detrás deste robot o que hai é unha necesidade, como ben apunta Javier e como se apuntou ao largo da xornada, que é o de automatizar certas tarefas que se fan na explotación. Neste caso sería a elaboración da dieta e o reparto, como unha parte fundamental dentro dunha actividade de produción leiteira, unha receta que ten que ser o máis precisa posible e adaptada ás necesidades de produción dos animais. Entón, neste caso, é a última fase de desarrollo de maquinaria para esta tarefa, na que o propio robot, digamos que... perdona. Para que se che escoite aínda mellor, sí. Aí, mellor hora, non? Vale, a cuestión é que, neste caso, o que se fai é dentro da explotación, un pequeno cerrado, un pequeno, digamos, vallado, que se chama precisamente cociña, que é onde o robot ten presentados os diferentes ingredientes que vai a necesitar para elaborar a ración diaria do gando, el mismo de forma autónoma, un robot que traballa con batería, é un robot eléctrico, vai a ir a cada zona onde están os ingredientes e vai a facer unha carga da cantidade precisa según o lote programado de reparto en ese momento, vai ir cargando cada ingrediente, ou vai a mezclar, ou vai a homogeneizar, que é unha parte fundamental tamén no traballo ca produción leiteira, e unha vez que está cargado, el mesmo para nunha posición para cargar as súas baterías, é dicir, cada ciclo fai unha pequena carga de batería, e unha vez que está a ración preparada, sale desa zona de seguridade que é a cociña, a través dunha porta automatizada, e sale a zona onde o gando vai acceder á comida e a vai a repartir entre zonas concretas, identificadas por lotes, e lle vai a deixar cada día comida fresca e cada tempo vai a acercala ao gando para que este se poda alimentar e teña sempre presente alimentación fresca, homogénea e perfectamente proporcionada. Unha vez que remata o reparto, volve outra vez á cociña, volve a cargar a seguinte tandada e así, ao largo do día, pode traballar un máximo de 22 horas, descontando o tempo que necesita para cargar baterías, e por dar, digamos, datos de referencia, pode alimentar en torno a 300, 400 vacas por día e elaborando en torno a 10, 12 toneladas, incluso, bueno, ya chegando a topes de 15. Está en fase de desarrollo, o sea, van varias granjas donde se está implantando o robot, bueno, o vídeo o demostra, e nós, a nivel grupo, o que estamos traballando xa en 3 proxectos a día de hoxe, que, bueno, cada día os nosos equipos traballan en máis granxas e nos reportan interés en granjas para automatizar ese proceso. Este en concreto, falas dese punto, non? De desenvolvemento. A comercialización para cando... A comercialización é inminente. Nos temos encargado un conjunto completo, porque non só é o robot,
os hilos que alimentan, digamos, deses ingredientes que hai que dosificar máis finos, que poden ser correctores, fariñas e demás, para facer unha instalación, digamos, chave en mao, con todo, digamos, robotizado e automatizado. E en canto nos chegue este mes de junio, pues, hai como xa 3 en espera, con lo cual, pues, cando teñamos clara a primeira instalación, nos pondremos xa a montalo e será inminente esa, e detrás desa, pues, seguramente moitas máis, porque, bueno, pues, como se apuntou ao largo da xornada, dentro... Ai, Sí, vamos a pedir que non igual... pasa nada, Sí, arremango. porque está rozando aí para que podamos escoitar correctamente. Claro, porque vos ides testando, agora xa dicías, non? Que como se ven as imaxes, xa nas granxas xa testades e todas as primeiras impresións antes de comezar esa fase de comercialización, que neste caso vai ser inmediata, non? Que impresións vos trasladan? A impresión que temos é que, bueno, pues é unha fase que xa está cerrada, é dicir, está aprobado, está demostrado que opera, e ora o que temos que facer é, pues, adaptalo a cada circunstancia particular das explotacións, porque, bueno, hai que diseñar un circuito, hai que ubicar a cociña dunha forma segura, porque é un espacio no que a máquina traballa de forma autónoma, e evidentemente ten que ter os mecanismos de seguridade para evitar accidentes laborales, ¿no? É dicir, pequenos tropiezos que, bueno, pues é unha máquina que ao final pues, leva unhas cuchillas para incorporar os ingredientes, unha máquina que é pequena, compacta, de 3,5 por 1,5, pero que pode, no seu movimento, pues, rozar con outra persona, non? Entón, ten un espacio privado que é a cociña de seguridade, donde non interveñen os operarios, a alimentación se fai por outras portas nas que non se interfiere o ciclo de traballo, e, bueno, pues, está aprobado, e o que queda, pues, é eso, ver cada explotación, facer un proxecto de instalación, guíase por un cable de inducción que hai que incorporar no suelo da explotación, e é a fase na que estamos, o sea, evaluando todos eses datos en cada explotación, presentando o proxecto, e en canto a esa disponibilidade de fabricación, pues, según se vayan dispoñendo de equipos, se van a ir instalando. Temos experiencia previa con outros robots que o que facían era, unha vez que a comida estaba repartida, a vai achegando, vai a renovar, digamos, aireando ao largo de todo o día, cada 2-3 horas, según se programe, o sea, uns robots autónomos para aproximar a comida, e temos unha experiencia moi positiva e un reporte moi positivo dos usuarios en canto a disponibilidade da comida, en canto a inxesta que mellora a produción do gando e en canto a ter unha tarefa, digamos, que é importante e imprescindible para que o vacún de leite este perfectamente alimentado e a produción se manteña, sin que lles reste tempo da súa tarea diaria, que é moi intensa e que é moi fácil de automatizar neste caso. Este é o último, estamos contando o que vai ser en nada unha realidade en moitas explotacións. Esta é unha pregunta complexa porque tedes moita maquinaria, traballades moito en robotización, pero do que xa se está utilizando, do que xa traballaches no pasado, que estades comercializando, que outras innovacións destacarías? A ver, a día de hoxe, como xa se apuntou na xornada, o meu, podo dicir colega, porque levamos moitos anos traballando xuntos, desde que me formou hasta que, bueno, pues, saímos ao mundo rural e ao mundo real, e seguimos traballando en colaboración de desarrollo de software e de equipos. Creo que o fundamental nas explotacións, particularmente no vacún de leite e no de carne, que digamos que son unha porcentaje importante do rango de maquinaria no que nosotros traballamos a nivel de distribución, a tecnificación está xa como unha norma. É dicir, as máquinas de agricultura de precisión son algo presente na maioría das explotacións, empresas de servicios, parques de cooperativas e demais. E, bueno, pues, a mí non me sorprende, porque, digamos, que me creeime nesa generación, e tuve moito interés desde o principio en todas aquelas tarefas que a tecnoloxía pode axudar a desenrolar, a facer, digamos, máis cómodas e, sobre todo, pois, a facer máis levadeiro un traballo que é moi intenso, que necesita de xornadas de traballo duras e que cada vez exixe máis profesionales. O tema importante neste caso, é redondo as palabras de Javier, é a formación, estar no día a día e acostumbrarse a algo, bueno, pues, eu teño a mala costumbre de levar comigo unha tablet e un móvil porque é o que me permite, pois, resolver o 90% das incidencias técnicas que temos na maquinaria, digamos, desde o rango da miña responsabilidade, que é máis a tecnoloxía e a posta en marcha de equipos novos. Pero, bueno, é moi habitual
traballar con máquinas de última xeración, de traballo de agricultura de precisión, guiado autónomo, e, bueno, pues, en breve traballaremos con robots dese calibre, porque, bueno, pues, a realidade está aí e cada vez vai ser máis presente a presencia, bueno, o manejo de robots dentro das explotacións. Que credes que frea? Despois de coñecer diferentes innovacións, non? Queríamos poñer de exemplo que xa se está a facer e a través de casos prácticos non dar contido o que comentaba antes a conselleira, o que comentaba previamente tamén Jesús Cantalapiedra, o moito que se está a facer aquí en Galicia para bueno, pues achegarse esa gandería non? Máis moderna, un sector tamén agrícola máis moderno, máis sostible, que se mellore a produción, que se faga pues, dunha mellor maneira e con mellor calidade de vida para todo o sector. Que barreiras? Comentábamoslo antes con Jesús. Vos que credes que frea a algúns ou a moitos para non aplicalas? Son os custes, pois ese descoñecemento sobre as ferramentas tecnolóxicas, nesa análise que faríades vos en moitas ocasións para mellorar a súa implementación, sobre todo que elementos destacaríades? Obviamente creo que a inversión inicial pois sempre é unha primeira barreira, un freo que a xente pon, porque cando algo non está suficientemente probado, son innovacións, pois quen é o primeiro en dar ese paso, pois sempre... Sí, ademais un sector tan tradicional, non? Que correcto. Custa máis. Eu penso que é un paso moi difícil de dar, sobre todo nos inicios, pero despois, sinceramente, considero que tamén hai bastantes axudas públicas para leválos a cabo, hai moitas posibilidades para que che axudan a dar ese primeiro empurrón, e dende logo que creo que o futuro é o que estamos vendo, é que por agora hai innovacións como en sectores dentro, por exemplo, se nos vamos a unha granxa de leite que máis innovacións pode ter, pois hai sistemas para controlar os animais, sistemas para alimentalos, sistemas para sementeiras, colleitas, pero sí que considero que o futuro está en convertir todas esas innovacións en pequenas partes da granxa nun ecosistema de innovacións, que ao final que poidamos ter a conexión entre o leite que están producindo, o alimento que estamos recollendo, o alimento que lles estamos dando todos os días, porque sí que eso pois é donde verdadeiramente vamos encontrar o valor de todas as innovacións, de xuntalas e de que todos os datos pois acaben xerando ese ecosistema de innovación e que non queden só encasillados pois ou na produción de leite ou na produción de alimentos ou na súa distribución. E creo que pois eso por agora que aínda falta. Por agora estamos na parte de que innovamos en cada pequena parte da explotación, pero falta interconectar esas innovacións. Coincidides? Que outros elementos sumaríades? Eu penso que hai que empezar a trasladar á sociedade de que o sector agroalimentario, o sector gandeiro agrícola é un sector moi innovador, dos máis innovadores da sociedade e un sector moi aberto ás innovacións, contrariamente ao que creo que se pensa mayoritariamente. E o exemplo paradigmático temos nas explotacións de produción de leite. Hoxe en día temos as mellores explotacións, ou estamos dentro do grupo dos mellores produtores de leite do mundo, en calidade, en xenética, en alimentación e en tecnificación. Se están implantando xa máis de 100 robots ao ano en Galicia, 100 robots de ordeño. Que non lo diría no ano 2004, cando se montou o primeiro? Claro, que montou o primeiro, efectivamente, ten que ter moito valor, non? Que dicía Helio, non? Pero, unha vez que chega unha tecnoloxía, se demostra que funciona, que soluciona problemas e que además hai un ecosistema, un servicio postventa que te apoia, que te soluciona esos problemas, vamos, non ten ningún problema. O gandeiro se abriu a entrar esas tecnoloxías e hoxe en día temos das millores explotacións robotizadas do mundo están aquí, en Galicia. Convencións mundiais dos líderes fabricantes de robots de ordeño xa se fixeron en Galicia. Entón, que dirías que as reticencias son escasas, non, no sector? Se a tecnoloxía, claro, hai de todo. Sí. Claro, e podes presentar unha nova proposta que realmente soluciona un problema, faz números e te sale, eso vai para adiante. Hai outras cousas que non fructifican, claro. Ti podes creer que unha determinada proposta vai a solucionar o problema, pero a veces falla.
A veces non é rentable económicamente, ou o traballo non o fai tan ben como o debería facer. Efectivamente, non todas as propostas teñen un éxito asegurado, pero cada vez máis, estamos vendo en todos os sectores, o gandeiro é paradigmático, pero outros van detrás. Hai 3 días, a colleitadora máis potente do mundo que fabrica unha das principales se estaba presentando aquí en Galicia. Aquí. Xa hai 2 vendidas en España, unha en Galicia, outra en Cataluña. Se iso non é síntoma de que somos un sector dinámico que en novembro se estaba presentando en Alemania, mundialmente, novembro de 2025, estamos no 2026, nesta campaña de millo xa se pode contratar. Aquí, na provincia de Lugo. Eso é un sector dinámico, un sector que está aberto á innovación e un sector que compite a nivel mundial. O sea, unha explotación de leite galega compite con calquera, no mundo, si quere. Non ten ningún problema. E iso hai que trasladar á sociedade tamén. Non somos un sector que estamos aínda pensando en traballos manuales e pouco tecnificado. Non, non, non. Eso non é a realidade. A realidade vai por outro lado. E as cifras de venta o estamos vendo. Grandes casas de maquinaria, que o 60% do volumen de negocio da liña verde de regulación de forraxe se vende aquí en Galicia. 60% de toda España. Eso quere indicar de que aquí as cousas van ben. Tampouco hai que estarse todo o mundo queixando. Hai certos sectores que van moi ben. Santiago. Sí, a ver, unha cosa que quero poñer en valor é que, como ben di Helio, a veces a primeira posta en marcha da tecnoloxía máis recente é un poquinho complexa porque, bueno, pues, sabemos que a tecnoloxía funciona, pero alguén ten que probarlo e demostrarlo, ¿no? Tamén é verdade que unha vez que se proba, se demostra, é moito máis fácil que haxa pues, máis xente que se acopla a ese sistema, ¿no? Eu apostei sempre por o tema da tecnoloxía, digamos que para min a tecnoloxía é fundamental sempre cando resolva un problema real e que a súa implantación sea viable, é dicir, viable no sentido de que económicamente teña unha rentabilidade, é dicir, non ten que ser a 2 anos vista, sino que, digamos, a largo plazo, que, digamos, a nivel formativo sea viable poder enseñala, poñela en marcha co nivel de operarios que temos para o seu manexo, e viable tamén no sentido de a asistencia, ¿no? É dicir, que non sea unha tecnoloxía moi boa, moi eficiente, pero no momento que haxa unha dificultade se quede parada, ¿no? Entón, bueno, as explotacións necesitan un traballo diario, que todo o equipo que haxa aí este operativo, unhas máquinas son máis imprescindibles que outras, e hai temporadas máis tranquilas que outras, ahora estamos, digamos, na fase de ebullición, na produción de forraxes, por poñer un exemplo. Entonces, o que é importante é estar formado, tanto desde a parte comercializadora a que implanta esa tecnoloxía, como os usuarios. E unha cosa que eu creo que é importante tamén poñer en valor é que a tecnoloxía axuda cando tú xa sabes traballar, é dicir, non vai a sustituir as persoas para sacalas de en medio, senón o que vai a facer é unhas tarefas que as persoas a mellor poden delegar en máquinas e dedicarse a outras cousas máis importantes, non? É dicir, generamos muchísima información a través da robotización, sea na tarefa que sea, e o mellor o que necesitamos é tempo para estar sentados, evaluar uns gráficos ou evaluar unhas recomendacións duns técnicos que están supervisando as nosas máquinas ou os nosos robots e que poden compararlo con outras instalacións, con outras producións, porque unha cosa que aprendín ao largo dos anos é que non só sirve saber como estás, sino saber como están os demás para poder compararte e ter un punto de proyección. É dicir, eu quero seguir evolucionando ou saber xa que estou de punta de lanza. Entón, teño que saber como manterme e como manter esa actividade a largo plazo. Porque, bueno, como ben se apunta, a falta de mano de obra especializada é unha dificultade importante no sector. Habrá unha parte que se poda sustituir por máquinas, pero evidentemente tamén ten que haber xente que sepa manejar esas máquinas, que sepa dar un servicio postventa e que sepa formar ao personal para o seu manejo tanto na explotación como para o servicio técnico que a ten que poñer todos os días operativa. É verdad que é unha comodidade, é dicir, poder irse tranquilo a casa e saber que máquinas quedan traballando para facer tarefas importantes dentro dunha explotación e que se hai calquer tipo de incidencia, pues, nos mandan un aviso ou que nos genera unha alarma para que nos, oye, pues,
mandemos un supervisor ou un empleado, nos acerquemos a visualizarlo. Pero tamén hai que ter cuidado con decir, poñemos un robot e xa nos solucionou a vida. Dice, no, o robot vai a facer unha tarefa importante, ao mellor repetitiva, moi metódica, moi precisa, pero non é deixalo ali e marchar, é dicir, é estar pendiente de que todo este en ok e que os servicios técnicos que nos asisten pues teñan esa capacidade para, bueno, pues para manter eso en activo e tratar de dar sempre unha solución. Unha das conclusións, non sei se as comparte o público, os que están seguindo, os que van seguir esta emisión, é que o fío do que mencionaches ti en varias ocasións, Javier, que ademais pareceme moi pertinente, Lugo ten que presumir aínda máis dese coñecemento, dos proxectos innovadores que aquí se fan, da tradición que tamén hai neste sector, de todo este ecosistema que estamos hoxe exemplificando aquí. Credes que sí, que hai que insistir niso, no bo traballo e no bo resultado que se dan aquí, que ten o sector? Home, eu creo que non teño que justificarlo moito cando teño aquí a Helio ao meu lado, desde Abadín para o mundo, non? Que máis podes decir? O sea, que unha empresa hoxe en día sea punteira en España, e, bueno, e non só en España, tendo a súa base en Abadín e salindo do campus de Lugo, da Facultade de Veterinaria, xa non necesito contar nada, vamos, é unha realidade, aquí o tedes. E podedes preguntar a él mellor que a mí, pero, bueno, no ámbito comercial o vemos todos os días, desde explotacións punteiras de diverso tipo, de leite, hortícolas... Sí, mos acabamos falar disso na mesa de industria agroalimentaria, moi bons produtores... Empresas, Duran Maquinaria, temos a Manolo Fraga por aí tamén, Agrícola Noroeste, Lugo tamén un das principales, creo que potencias a nivel de España en canto a mecanización e empresas de maquinaria, non? Empresas que servicios de repostos, como temos en Lugo, a Safraín, a Infra, o sea, temos un ecosistema tamén creado moi potente en ese sentido e empresas aquí en Galicia que son referencia a nivel nacional. Polo tanto, eu penso que temos sobrados motivos e os datos reais así o ven para estar orgullosos, non? E ademais, digo que se ademais formamos e somos capaces de organizarnos millor entre sector público, sector privado, formación a todos os niveles, tanto de FP como universitario, como esta especialización do Campus Terra, temos un gran futuro por diante, porque a poboación vai a máis, ten que comer todos os días, e alimentos como os que producimos nós e nas condicións que temos, cada vez hai menos sitios no mundo con tantas boas aptitudes para producilos. Concluímos con vos, Santiago Helio, sodes o mellor exemplo, non, do que está a dicir Javier. Sí, penso que, digo, é unha cousa que digo moitas veces, só nos falta creelo un pouquiño máis. Se fósemos americanos, posiblemente seríamos moito mellores. Solo niso, solo en venderse, non? Pero é que son os mellores do mundo vendéndose. Así que, pois, sempre falamos de universidades de América, sempre falamos de empresas americanas. A verdade é que despois aquí facemos cousas que están ao seu nivel, pero que non as vendemos tan ben. Fallamos niso. Fallamos en acabar de creelo, non? En presumir, non? Santiago. A ver, eu creo que unha cousa boa que temos é que, bueno, en Galicia para o mundo, non? É dicir, está claro que se nos conoce por ser un referente en moitos aspectos. Eu creo que a nivel agricultura e ganadería estamos, non vou poñer rangos que me dá igual, é dicir, me dá igual ser o primeiro que o 10º, estamos aí, estamos na cabeza. No que se refere a tecnoloxía tamén estamos aí, tanto no uso como no desarrollo, exemplos temos ahora mismo para presumir. O de presumir como tal a mí especificamente non me gusta, non? Decir, bueno, non temos por que presumir, o que temos que ser conscientes de que estamos aí, de que somos vos, de que somos eficientes e sobre todo seguir traballando para estar aí, porque eu creo que o éxito é chegar a un sitio onde tú te planteaste chegar porque o tiñas programado, é dicir, non chegar de rebote, senón porque traballaste para chegar aí e saber manterte, e manterte mellorando expectativas, que non teñen que ser sempre económicas. É dicir, o poñía de exemplo a primeira intervención, temos ganaderías moi potentes como empresa, como negocio, con uns grandes rendimientos, que ao mellor teñen complicada a súa, digamos, continuidade, non porque non sean rentables, sino porque non se evalúa correctamente
o traballo que hai que facer para estar aí, para manterse, digamos, aí na cabeza e manter ese nivel de productividade. Para iso a tecnoloxía pode axudar moito, pero tamén hai que ser conscientes de que hai que saber que hai que facelo se dentro dunha explotación, que traballo se fai, o que costa facelo, ter datos económicos é fundamental, porque os rendimientos económicos ou se miden ou, se non, digamos, non se poden traducir en resultados, e a tecnoloxía vai nos facilitar o traballo, é dicir, vai nos axudar a que este traballo sea máis cómodo, que podamos ter máis calidade de vida, pero tamén nos vai pedir que sigamos investigando, que sigamos probando cousas e que sigamos apostando. Eu creo que temos que apostar polo noso, polo que sabemos facer. E non ten por que ser todo generado aquí, e os americanos son unha xente moi educada e moi maja, pero nosotros non nos vamos quedar atrás porque temos capacidade para estar aí e para competir, pois eu creo que con calquera, digamos, de forma deportiva. É dicir, oye, eu son capaz de chegar aquí, son capaz de aplicalo respetando o benestar animal, o medio ambiente, usando as últimas tecnoloxías en favor, pois, digamos, de manter unha actividade que Galicia está aí por algo. É dicir, o mundo rural levou a este país a donde está hoxe, xunto co industrial, o sector turístico e demás, e eu creo que de eso sí que podemos presumir, de estar aquí a base de tesón, a base de traballo e a base dun esforzo moi grande en seguir dentro dun sector que a veces ten unha capa de non sei que produto que non nos deixa ver desde un cristal, que, bueno, os que estamos do outro lado do cristal o vemos en directo e vemos que hai potencia e que hai un potencial para seguir traballando, apostando e para seguir desarrollando o noso futuro e as novas generacións. Sodes o mellor exemplo da potencia que representa Galicia neste sector, así que un placer, grazas aos tres, innovando, a Escola Politécnica Superior que hoxe nos presentou ese robot de AG Group, que comercializa AG Group, e tamén o Grupo Durán. Un placer escoitarvos. Grazas por acompañarnos. Gracias a vos. E imos continuar agora coa última das nosas mesas do apartado no que imos falarlles da industria agroalimentaria. Con Jorge Iroa, director de compras de Begalsa Eroski, tamén con Francisco López Valladares, que é o presidente do CRAEGA, con Xesús Mazaira, desa queixería mencionada xa en varias ocasións, Airas Moniz. Así que os tres, grazas, ese aplauso para eles, grazas por acompañarnos. Acompañádeme xa os tres por aquí para seguir conversando tamén dese bo traballo, dese bo facer que ten a industria agroalimentaria. Por aquí, grazas aos tres. É un placer tamén recibirvos hoxe aquí en Friol. Francisco López Valladares, o presidente do CRAEGA, a súa principal misión é auditar e certificar os seus produtos agroalimentarios ecolóxicos. Un placer, grazas por acompañarnos. Xesús Mazaira, Airas Moniz, nomeadamente xa as bondades dos vosos produtos e os nosos parabéns por ese último recoñecemento. A semana pasada nese Salón Gourmet recibindo os seus queixos, un deles, ese título, esa acreditación como o mellor queixo de todo o país, así que parabéns e grazas por acompañarnos. Gracias por invitarnos. E Jorge Iroa, que é o director de compras de Begalsa Eroski, compañía xa coñecen, además de distribución agroalimentaria, un dos seus piares é precisamente esa aposta polos proveedores locais, e son compañías como a que representa Jorge, os que nos conectan, os produtores cos consumidores finais que somos absolutamente todos. Moi bons días. Hola. Grazas tamén por acompañarnos. Comezamos, teñote aquí deste lado máis próximo, así que comezo contigo. Que hai detrás dese Consello Regulador? Non esa etiqueta que moitos coñecemos, que vemos nos produtos, detrás desa certificación dese selo. Bueno, pues gracias por acordarse da agricultura ecolóxica e a invitación a esta mesa que gustosamente acollemos. Tras da certificación, primeiro hai un equipo humano de xente que ofrecemos unha certificación en calquer punto de Galicia. Calquer operador que se queira certificar en agricultura ecolóxica, nos o asistimos en calquer punto de Galicia. E, explicar un pouco a certificación, creo que non vamos ter tempo para iso, porque podríamos falar 2 horas de certificación ecolóxica,
pero vamos a tratar de comprimila un pouco. A certificación ecolóxica é control e trazabilidade. Eses dous pilares son os máis esenciales en agricultura ecolóxica. Recordar que o tema, os términos bio, eco, están protegidos. Nadie os pode usar no seu etiquetaxe se non está certificado en agricultura ecolóxica. Entón, esa é a misión primordial que facemos nos, certificar a agricultura ecolóxica. Que nos aporta ao consumidor, non? O ver esa etiqueta dese traballo que hai detrás. A ver, a agricultura ecolóxica aporta ao consumidor unha seguridade. Hai que ter en conta que facemos a certificación ecolóxica cun reglamento europeo, donde é o mismo certificar unha granxa en Alemania, unha granxa en Francia, que unha granxa en Galicia. Usamos o mismo checklist e son as mesmas condicións para certificar. Entón, eu creo que eso dá un plus de garantía ao consumidor logo a hora de comprar ese produto. Porque vemos últimamente, logo, porque se trata de un pouco de sustituir a certificación de agricultura ecolóxica con outros estilos de, digamos, de facer as cousas, que non vamos a empezar a nombrar agora, outras que non teñen unha certificación seria nin un control, logo, porque a agricultura ecolóxica, desde logo, e o saben ben os que nesas están, pois tampouco a pode facer todo o mundo, nin é doando de cumplir todos os requisitos da agricultura ecolóxica. Hai que seguir, bueno, un proceso complexo, pero que desemboca precisamente pois nesa etiqueta, non? Que despois aporta tanto ao produtor como nos aporta a nosos consumidores, non? Esas garantías. Hai interese entre os produtores en Galicia? Que momento vive de contactos, o CRAEGA, de dicir, pois, sí, hai interese por parte deles para conseguir esta etiqueta ou hai que seguir traballando neste ámbito? A ver, sempre hai que seguir traballando e peleando. Pero o momento como é? En que momento estamos? Sí, a ver, estamos nun momento, pois acabamos de presentar o viernes pasado os datos do 2025, temos un 6,40 de crecemento no ano 2025 e decir un pouco que nos últimos 10 anos pois triplicamos o valor económico en produtos ecolóxicos, viñamos de 40 millóns de euros ou algo menos e estamos agora casi preto de 120 millóns de euros, que penso que é unha cantidade xa importante para Galicia pois, en produción ecolóxica. E a xente, pois, sí que sigue tendo interés, hai xente que pois, ten interés, e o que che dicía antes, pois, por circunstancias da explotación, das condicións que ten, pois non pode chegar a cumplir os requisitos da agricultura ecolóxica e se queda aí ás portas. Logo está tamén, por a outra parte, a administración, as axudas agroambientales que veñen recollidas de Europa na PAC, pois que tamén incentiva e anima a moita xente pois a dar o paso á agricultura ecolóxica. Os consumidores valoramos? Sí, cada vez máis o consumo, pois, nos facemos un barómetro de consumo cada 3 anos, temos o do 23, agora nos vamos a facer este ano o 26, e o que notamos é que sí que a xente, pois, cada vez ten máis interés nos produtos ecolóxicos, a pesar de que vimos dunhas etapas como foi a pandemia, a guerra de Ucrania, e a ver agora que pasa con esta incertidumbre que estes vaivenes que temos aquí. Pero, claro, aún temos que seguir traballando moito porque aún hai xente que che pregunta e canto costa comprar o selo da agricultura ecolóxica. Non se compra, non hai diñeiro para pagalo, hai unhas normas que cumplir e despois o tes gratuitamente. Seguiremos conversando contigo de contado, pero imos darlle de novo os parabéns a Iras Moniz. Celebraba esa pasada semana ese Salón Gourmet, un dos seus queixos, agora nos contarás porque hai máis, ese queixo azul recibía ese recoñecemento como o mellor queixo, así que todos os que están aquí, non? Que o proben, que o caten para tamén opinar. Que hai detrás, que valoraron, contanos, fálanos desa produción para desembocar nese queixo azul que mereceu ese recoñecemento como o mellor queixo de España. Complexo. Hai moitos xueces e hai moitos paneles de cata e é complexo, non? Eu creo que ao final a valoración é no seu conxunto. É un queixo moi redondo,
É un queixo que está pensado para moito paladar, un queixo azul que non é moi intenso, é moi suave, cun buquete en boca moi bon, que persiste dura no tempo e que se comporta moi ben en cociña, non? E despois ten outra cualidade que é moi aditivo. A xente que o proba quere volver a repetir, non? Pero no fondo, se englobas todo o que hai é unha materia prima que é completamente diferencial o que hai no mercado, non? É unha raza de vaca, unha vaca moi pequena, que dá moi pouco litro de leite, dá moita grasa, moita proteína, e unha alimentación completamente natural, non? Unhas vacas que comen erva, non comen nada ensilados, e que están a maior parte do ano, día e noite, pastando fora, non? E eu, se eso lle engades que se fai con moito cariño, e que leva moito traballo, que estás minuciosamente mimando os queixos e mirándoos todos os días, pois dá un resultado así, non? Mimades as vacas, mimades os queixos, mimades... Sí, al final é un conxunto, non? É unha forma de... Eu creo que é unha forma de vida e unha forma de ser. Nos estamos nunha zona onde había moita migración, víamos que a xente da nosa idade estaba marchando fora, que Chantadas estaba quedando despoboada, e o que queríamos demostrar, en parte, era que se podía vivir do campo e que se podía vivir dignamente, non? E como se comentaba antes, que estábamos en disposición de competir con outros queixos do mundo, non? E Galicia sempre ten un nombre no sector agroalimentario, a xente o respeta moito, non só en España, sino tamén fora, e queríamos demostrar que as cualidades que hai neste territorio, que son únicas, tanto pola terra, xeolóxicamente, como polo clima, que se pode facer un produto excepcional, non? E creo que o hemos conseguido. Pensábamos cando empezamos que vivíamos un momento moi dulce no ano 2017 cando salimos ao mercado, pero continuamos no 2018, 20, 21 e, bueno... Resúmelle aquí o noso público esa historia, non? Porque sodes 3 socios. Somos 3 socios. Regresabades a Chantada precisamente, poñemos en valor de novo esta provincia de Lugo, outra zona diferente. Regresabades ali tamén para darlle un pulo diferente... Non regresamos, nunca nos fomos. Regresades de outra maneira. De outra maneira, exactamente. Somos 3 socios, Ana e Ricardo, que é un matrimonio. Ricardo era gandeiro de toda a vida, o seu avó tiña ganadería, o seu pai tamén, sempre traballaron con unha xenética moi boa, vendían animais. E Ana, a súa muller, era asesora fiscal e laboral, e eu era politólogo, acabei a carreira, traballei na administración pública, nunca me gustou, pero, bueno, se deron as circunstancias, eu sempre recordo que no ano 89, 90, 91, cando tiñamos 18 e 19 anos, eu intentaba convencer a Ricardo para que transformara leite, porque ele era unha ganadería moi referente en Galicia, con moitos premios, con vacas moi excelentes, Chantada unha comarca gandeira tamén, e a mí me costaba entender por que nunha zona tan gandeira como a de Chantada e unha gandeiría tan importante como a Dil non se lle daba un valor engadido esa leite, non? E se lle vendía a industria. Que ocorre? Que naqueles anos producir para a industria daba moito carto. O leite se pagaba moi ben, os costes de produción eran moi pequenos, moi baratos, co cual a xente ganaba diñeiro e nadie se quería complicar a vida transformando. Pasaron os anos, terminaron as cuotas lácteas, o sector do campo cambiou completamente, o leite xa se empezou a pagar moi mal, os costes de produción cada vez máis elevados, e a rentabilidade das explotacións ganaderas se viron en algún momento en entredito, non? E se deu a circunstancia de que tuvemos fillos da mesma idade, volvíamos a estar moitas veces en actividades extraescolares, en cumpleanos, nas entradas do cole, e volvemos a retomar as conversacións que tiñamos nos anos 90, non? Ese soño cumpriuse. E preguntabache isto como inspiración, non? Para, pois, eses mozos, ou non tan mozos, mozas non tan mozas, calquera idade, non? Que diga, gustaríame facer no meu concello, na miña zona isto, sempre pensei en que podería facer isto desta maneira, porque nese momento moitos vos diríades non é viable, o tempo ademais amosou que sí. Nos, como digo, o politólogo, a asesora fiscal e laboral, Ricardo Gandeiro, de que iso non tiñamos nin idea. Nin idea, é máis. A idea inicial que tuvemos era transformar naquela época os 900.000 litros que producía hilo ano con modelo intensivo, con vaca frisona e dentro da denominación Arzúa Ulloa.
E que ocorre? Que facendo o plan de empresa nos dábamos cuenta, primeiro, que non estábamos satisfeitos co proxecto que tiñamos en mente, porque queríamos facer algo diferente, pero non sabíamos como. Nos dábamos conta que os precios que tiñan os queixos de denominación de Arzúa ou os queixos de Tetilla nun lineal do supermercado estaban tan baratos ou máis baratos cun simple queixo de barra que vende fora. E claro, a nos chocaba un pouco porque un sello que teóricamente está pensado para poñer en valor un produto, para poñer en valor un territorio e unha forma de facer as cousas, como non tiña ese valor a hora de pagalo, non? E a máis, no seu momento renunciamos a unha subvención que nos dera a Xunta de Galicia, moi importante, para poñer ese proxecto en marcha, porque non nos satisfacía personalmente a ningún de nós. E veíamos que ese non era o camiño. E deixamos ese proxecto porado durante un tempo hasta que, por casualidades da vida, conocemos a José Luis Martín, que eu sempre digo que foi unha persona que nos quitou unha venda dos ollos, e descubrimos un mundo que nos apasionou e vindo dun viaxe de Alemania, dos Alpes, pois tomamos 3 decisións que marcaron o que era o que creo que somos hoxe, non? Que era dámonos conta de que en Europa os queixos que tiñan fama e que lle daban famas de denominacións eran todos de leite cru, nada de pasteurización, de razas autóctonas, se non eran autóctonas, tiñan moito extracto seco, tiñan moita grasa, moita proteína, e despois unha cousa que para nós era moi importante, a alimentación deses animais, non? Hai determinadas denominacións, ou a maioría delas, que o 80 ou 85% do que comen eses animais ten que ser producido no propio territorio, non pode vir de fora. E iso lle marca un carácter ao produto, non? E ao final decíamos, ostras, e si esa xente o que fai o que facían os nosos avós, que era ter 4 vacas na casa, salían a pastar aos prados do lado, entraban na casa, se ordeñaban e se transformaba o leite, non? Se facía manteiga, yogur, queixo, ou o que fora. Entón non vamos a inventar nada. E que pasou? Que bueno, que ao final ese proceso de transformación da gandeiría nos levou 6 anos, porque é certo que salimos en marzo de 2017, pero o proxecto realmente naceu no ano 2011, cando compramos as 4 primeiras vacas Jersey, non? Utilizamos a Jersey porque era un leite con moita grasa, con moita proteína, era o máis parecido ao leite que producía a Rubia Galega, non fai moitos anos, e que ao mesmo tempo se adaptaba a nosa explotación e non había esa raza en España para traballar con ela, non? Ora sabemos que é moi difícil traballar con ela solo. Pero naquele entón era unha oportunidade que veíamos, era un nicho de mercado, e foi como empezamos, non? Facer varias elaboracións, fixemos primeiro terra, que aos 2 meses de salir ao mercado foi o que... E ti vechedes premios, recoñecemento... Os 2 meses de salir, claro. sí. Bueno, a veces é a suerte do principiante, non? Tamén é certo que se pode morrer de éxito, porque ese recoñecemento que tuvemos os 2 meses de salir ao mercado, recordo, salimos en marzo de 2017, en maio tuvimos o primeiro premio no Campeonato de España, unha medalla de bronce, co terra, que é unha pasta blanda con corteza moecida, e nós pensábamos que sabíamos facer queixo. Dixemos, ostras, e con 2 meses xa temos o primeiro premio, facer queixo é facer tornillos. E que pasou? Que pasamos de elaborar 300 litros a semana, porque estamos compatibilizando cos outros traballos, a elaborar 400 litros ao día, e de repente os queixos empezaron a salir con amargores, con posacidificacións, con cortezas incomestibles, e no mes de agosto dese ano tuvemos que tirar prácticamente todo o que había na queixería, entramos en depresión, pechamos, a idea non era volver a salir ao mercado, nin volver a traballar deso, porque para nós foi un pau moi grande e entramos en depresión e acórdome que o maestro queixeiro veu as festas do Carmen, que era o último fin de semana de agosto, que a excusa de vir ás festas, pero verdadeiramente veu para facer de psicólogo e animarnos outra vez a salir adiante. E afortunadamente reconducimos. Sí, despois tomamos outras dúas decisións. Primeiro, que, bueno, eso para nós foi unha lavazada vendada na cara, que nos puxo os pés na terra, e tomamos outras dúas decisións que foi centrarnos o que é en alta restauración e centrarnos o que era en tienda especializada, non? E ao mesmo tempo obligábamos a xente a vir a visitarnos, o sea, a nos nos daba igual que fora Pepe Solla, o Ángel León, o Martín Berasategui, ou a mellor tienda de Madrid, que ti se querías o noso produto tiñas que vir primeiro a queixería para saber
que animales tiñamos, que comían eses animales, como o leite cae por gravedad sin enfriar as cubas de elaboración, todo o traballo manual que hai detrás, e despois che podíamos vender o produto, non? Pero primeiro tiñas que saber o traballo que había detrás deso. E eu creo que foi unha das mellores decisións tamén, porque eso conseguiu posicionarnos e que a xente empezara a coñecer o noso queixo e, sobre todo, a difundilo e a divulgalo, non? Entón, ti cando ibas a un restaurante desa talla con cociñeiro, cando entrabas na mellor tienda de Madrid e che explicaban o noso produto, non che explicaban da mesma maneira que che podían explicar outro. E iso foi o que nos empezou a abrir o mercado e abrir as portas da queixería tamén. Ali estamos abertos as 24 horas do día, os 365 días ao ano, para que todo o mundo veña ver o que hai detrás dese queixo, non? E ao final a xente se vai con esa forma de facer un pouquiño diferente, con amor á terra, e eu creo que unha vez que ves, pois eres un embaixador do noso produto, non? Sen dúbida. Bueno, pois é que claro, eu creo que todos, non? Estaríamos, bueno, unha servidora se o probou pode falar, non, das bondades en moitísimas tendas gourmet por catalogarlas, non? Tendas de produtos selectos podense atopar nos restaurantes, como mencionabas tamén, grandes cociñeiros de Galicia, e agora imos falar dos liñais, non? Dos supermercados os que acudimos habitualmente, non? Aínda polo de agora non podemos atopar o terra, o sabel aí, pero bueno, temos que poñernos de acordo, porque temos aí algunhas pequenas diferencias, que eu sempre digo que cada vez as tendas especializadas están tendo máis problemas para subsistir, non? Estamos vendo que cada vez se está concentrando máis o mercado en superficies como poden ser as que teñen iles, pero o noso produto requiere explicalo e requiere vendelo. Non é só estar nun lineal e que a xente teña que coller, non? E entonces, bueno, eu creo que iles tamén están facendo nese sentido. Hai propostas para poñer en valor determinados produtos, que dentro dises lineales haxa zonas específicas nas cuales xente especializada se pode explicar o que hai detrás dise produto para poder degustalo, vendelo, e eu creo que o camiño vai ser ise, non? Nunca se sabe. Imos a calquera, non? Neste caso, dos centros, dos supermercados, das grandes superficies que ten diferentes modelos o Grupo Vegalsa. Neses liñais, habitualmente, eu dicía ao inicio, atopamos moito provedor galego, non? É unha, ademais, como dicía ao inicio tamén, unha das filosofías que tedes apostar precisamente por eles, en todas as súas variantes. En que se traduce en números, Jorge? Mira, antes de contestarte, vou meterme aquí con... Fai moito tempo que coñezo a tanto Francisco como a Jesús, e levo moitos anos detrás del para que me venda os queixos para venderlos nas nosas tendas. E chegaremos a un acordo para que me venda os queixos, e felicitarlo polo premio, por suposto. A ver, Vegalsa é unha cadena galega que ten unha alianza con Eroski, e temos 300 puntos de venta, e sempre estivo na nosa estrategia apoiar os provedores galegos, porque entendíamos que comprando cerca, pois apoiábamos ao entorno, aos veciños, e por outro lado, que en Galiza tiñamos as mellores carnes, os mellores peixes, os viños, as conservas, e que non facía falta moitas veces ir moi lonxe para comprar o que tiñamos na casa, non? Entón, esa sempre ha sido unha estrategia de apoiar ao provedor local, ao provedor gallego. E dentro da facturación que fixemos no ano pasado de 1.740 millóns de euros, casi 600 millóns é de compra aos provedores galegos, non? E é verdade que eu continuamente, por parte dos provedores, por parte da administración, por parte, bueno, pues un pouco de todos os eslabones, nos recoñecen pues ese traballo, non? Que levamos moito tempo facendo de apoiar o que temos na casa. E repito, no, que ao final, para que vais a ir a buscar, que tamén hai que ter queixos de fora, pero potenciar o daqui, porque estamos facendo un traballo impresionante de apoio ao entorno. E repito, que levo 3 anos, creo, detrás deste home,
non pararei hasta que teña os queixos nas nosas tendas. E ademais de poñer a disposición dos consumidores, non, todos esos produtos nos vosos liñais, que outras iniciativas levades a cabo para apoiar a industria agroalimentaria? Mira, nós, de feito, o día 15 de maio temos un encontro con todos os provedores galegos. Nos vamos a xuntar casi a 400 personas en Santiago. Este evento o facemos cada 2 anos e se trata de contarlles a todos os provedores os proxectos que temos, falar con eles, facerlles tamén peticións. Hoxe escoitao aquí, non puden estar en todas as mesas, deume moita pena, pero escoitei falar de innovación, escoitei falar de hábitos de consumo en función da idade, por supuesto da inteligencia artificial. O sea, nós desde Vegalsa de iso vamos a falar o día 15, de que os provedores ten que estar moi atentos aos distintos hábitos de comportamento que teñen os consumidores en función da idade. Eu fai xa 2 anos nesta mesma xornada que vamos ter, lle dicía aos nosos provedores, mira, a mí si me dicen que fai 3-4 anos os nosos consumidores iban a comprar a cebola en unha bolsiña cortada e conxelada, hostia, eu compro as cebolas na froitería, pero xa hai moita xente que compra a cebola cortadiña nunha bolsa, no congelador, que ten que ver ca idade, non? Bueno, exemplos como este da cebola podo contar moitas diferencias que antes tamén dos que estiven aquí falaba, que é diferente o comportamento en función da idade. Entón, nós estamos permanentemente vendo os consumidores novos, os maiores, os que estamos entre 40 e 60 anos aí, que tamén temos nosas formas de consumir. Entón, desto vamos a falar ese día, de que os provedores galegos teñen que estar moi atento a todo isto, e a innovación é unha palanca fundamental de estar moi alerta e de ofrecerlle ao consumidor o que realmente pide e necesita. Vou vos pedir propostas para, entre todos, produtores, distribución, mellorar as vosas relacións, xerar máis valor engadido da industria agroalimentaria galega e despois tamén satisfacer as demandas, como dicíamos, dos consumidores. Francisco. Bueno, creo que é primordial logo poñer de acordo os sectores. En ecolóxico é máis complicado. Que usaba a gran distribución, pois mide os lineales por rendimento, ten que rotar produto. E o produto ecolóxico é un produto que hai temporadas que non rota e outras rota un pouco máis. Por eso sempre, desde a agricultura ecolóxica, defendemos moito o comercio minorista, este comercio máis especializado, logo, que ten uns produtos, digamos, máis de antes, logo, e que a xente, ao mellor non o pode atopar na gran superficie e vai por ese produto esa tienda minorista. Por desgracia, o que falábamos antes, cada vez son menos os comercios que quedan. O comercio minorista, eu creo que a agricultura ecolóxica debe ir por darlle un valor añadido e transformar. Temos xa casi casos de éxito en agricultura ecolóxica, como pode ser Casa Grande de Xanteda, aquí está Tralo Agro, xente que transforma o seu produto, pero que despois, que claro, tamén ten a súa complexidade o de vendelo. Entendes? Pero, bueno, isto Jorge sabe que xa temos falado moitas veces desto, e eu entendo tamén a política que ten que ter a gran distribución, porque un montón de diñeiro que se move aí, pois o produto ten que rotar máis. E o produto que, digamos, que é máis precedero en agricultura ecolóxica, pois, claro, non pode aguantar aí 5 ou 6 días nunha estantería, ten que rotar moito máis. E despois, o que sempre lles digo á distribución, o que nunca entendo por esta parte, que queren quitar un rendimento do lineal, é que se grave o produto ecolóxico cun margen moito maior que un produto convencional, ás veces chegando a triplicar o margen comercial. Porque isto non sucede en Alemania. Eu estuve varias veces en Alemania, te vas a un estilo Vegalsa, un super grande, que está todo en bio,
E ali hai unhos márgenes de un 10, un 15% de un produto convencional a un ecolóxico. Logo, non sei se estes márgenes que hai aquí repercuten no produtor, que me dicen que non. Logo, ás veces, temos, por poñer un caso, temos a carne, hai un diferencial de 20 céntimos en kilo canal da ternera gallega, pero despois a levas a un lineal e lle meten un diferencial moi grande. Claro, non se vende, non se vende porque ás veces, claro, non é unha medicina para curarles, porque sen ecolóxico a xente ten un presuposto tamén para gastarse e cando hai cousas que teñen uns precios un pouco abusivos, prescinde deles e non nos mete na cesta. Supoño que quere contestar, pero pidovos tamén para rematar esas propostas, non me esquezo. Eu penso que fala da distribución, pero non de Begalsa, non? Eu vou falar de Begalsa. No, a ver, con Francisco que levamos moito falado, quero dicir, a ver, aquí nos facemos un pouco o que nos demandan os consumidores, non? Evidentemente, nós non gravamos diferente o ecolóxico do resto, pero sí que é verdad que o concepto ecolóxico fora de Galicia, o sea, bueno, se sales de España, a demanda é impresionante. De feito, nós que somos moi curiosos e visitamos moitos tendas en outros países, hai países que teñen uns pasillos de produto ecolóxico impresionantes. Incluso aquí en España tamén, Madrid, Barcelona, pero sí é verdad que en Galicia, pues quizá hai menos desarrollo del tema ecolóxico, porque o produto en xeral, o consumidor quizá o pide un pouco menos que noutros sitios, pero evidentemente hai que seguir traballando o que decía antes, o sea, para nós, o que nos piden os consumidores nos volcamos, por iso decía que nos están pedindo queso e eu me estou volcando en comprar o queixo. Quer dizer, o que nos facemos é atender as demandas da xente e logo hai outro tema que decía Francisco e ten toda a razón. Nos estamos vendo que as tendas tradicionais, a mí encantan os mercados, porque me encanta ver os mercados, as tendas tradicionais, pero están desaparecendo por os hábitos de agora. Agora, quen vai a comprar a froita a froitería, a carne a carniceiro, a peixe a pescadeiro, o pan, porque non hai tempo. A xente moza e nas cidades andamos todos as carreiras e por iso desaparecen estas tendas. Ao final, se nas cadenas o facemos ben, vendemos unha boa carne, un bon peixe, un bon pan, pois conseguimos que o consumidor veña ás nosas tendas. Entón, aí sí que temos que ver que facer un traballo de estar moi cerca, e repito, do que nos piden os consumidores e intentar ofrecer nas tendas todos os produtos. Pero faremos unha reflexión para vender máis produtos ecolóxicos nas tendas de Begalsa. Rematamos con esas propostas que Francisco xa aportaba para mellorar o momento, para que a posición de Galicia na industria agroalimentaria siga tendo tanta forza. Eu creo que a posición de Galicia nese sector é inmellorable, non? Os produtos se recoñecen, como decía Jorge, o traballo que están facendo iles de apoio a pequenos produtores aquí en Galega é fundamental. Eu creo que nese sentido son un exemplo a seguir, e fales con calquer produtor, falan maravillas de iles e da labor que están facendo. O que pasa é que eu creo que moitas veces os produtores somos os que temos que creer en nós mesmos e no noso produto, non? Porque moitas veces parece que temos un pequeno complexo, sobre todo cando salimos por aí fora, e nos dá un pouco de medo poñerlle un valor ou poñerlle un precio ao produto que nos facemos. Nos parece moitas veces que o de fora é mellor. E eu creo que unha vez que nos quitamos esa capa e que nos quitamos ese complexo, podemos sacar peito e poñerlle o precio que verdadeiramente valen as cousas, e iles tamén lle van dar o valor que lle teñen que dar o produto, non? E con esa simbiosis seremos capaces de ter un mundo rural e un sector agroalimentario moito máis potente, moito máis forte e con moito máis valor no mercado, non? Que no fondo é do que se trata, non é tanto volumen como valor en sí do propio produto, non?
Porque a veces nos equivocamos entre o volume e o valor, e eu creo que é máis importante neste caso que as condicións que ten Galicia de darlle valor ao produto e non de darlle volumen, non? O último, Jorge. Mira, eu quería apuntar, escoitando aos dous, unha conversación, fai moitos anos, igual máis de 10, en Lugo, en unhas mesas que organizaba Ternera Gallega, eu lles decía aos representantes das industrias cárnicas daquelas, mira, temos unha carne espectacular que Begalsa evidentemente sempre apoiou, pero eu lles decía, tedes que facer igual que fan os dos viños, joder, que en Galicia Begalsa, outras cadenas que hai, podemos comprar hasta certo punto, pero con esta calidad de carne tedes España, o sea, es que está España inteira, están todas as cadenas, tedes o mundo. Eu lles poñía o exemplo dos viños, que ti sales por aí por fora, e os viños fixeron unha labor tremenda, non? Entón, quero dicir, esa é unha mensaxe de que Galicia sí, pero Galicia temos uns produtos tremendos e hai que intentar mirar para fora, porque Begalsa pode apoiar nas tendas que ten aquí, pero quero dicir que España é moi grande, hai moitas cadenas e que este hombre o sabe, tamén os produtos ecolóxicos que en outros lados a demanda é impresionante, con lo cual recordaba ahora ese comentario que lles fixera ás empresas que vendían a carne, oye, lle queredes vender a Begalsa, viajar, salir, comercializar, porque é a clave de que consigamos que os produtos galegos se expandan polo mundo. Grazas, Begalsa, Airas Moniz, Craega, Francisco López Villares, grazas, Xesús Masaira, Jorge Iroa, grazas os tres por acompañarnos. De contado, imos rematar nesta xornada Somos Agro con unha visión máis particular. Arrancábamos pasadas as 11 da mañá con esa visión xeral da conselleira do Medio Rural, de María José Gómez, e imos escoitar agora o alcalde deste municipio que nos acolle, o Concello de Friol. Así que aplauso para os tres, grazas por acompañarnos. Gracias. Escoitamos agora, como lles digo, tamén a aportación do alcalde de Friol, José Ángel Santos. Aplauso tamén para el, para o alcalde. Bueno, bons días a todos e a todas. Falar de último sempre ten inconvintes e vantaxes. Inconvintes que prácticamente pouco me queda que decir e vantaxes que así acabamos antes. Bueno, eu simplemente quero agradecer a Voz de Galicia por segundo ano consecutivo elixir Friol para a celebración deste foro. Un foro que sirve a vez tamén para impulsar e darlle visibilidade ao noso sector primario no exterior. Por tanto, constame que o Diario da Voz de Galicia está facendo unha boa labor non só hoxe, senón tamén no día a día, dándolle visibilidade a través de diferentes noticias que saen en todo o territorio galego no sector primario. E, por tanto, pois, parabéns por esa fórmula, por esa implicación que está tendo no día a día co sector primario de Galicia, que é tan importante e tan bon para a nosa comunidade e para o resto de España. Simplemente vou dar dous puntos de vista. Coincido plenamente con Javier cando dicía que o sector primario é un dos mellores de España. Simplemente voute corrixir, Javier, non é un dos mellores, é o mellor que temos en España e posiblemente en Europa. E iso debémoslo a todos vós, moi ben representado o sector das empresas que estivo hoxe aquí nas diferentes ponencias, por todos vós. Eu creo que as empresas forman parte do sector primario e tamén hai ese esforzo que conxuntamente foron facendo nos últimos 10 anos con nosos gandeiros e con nosos agricultores da modernización, de adaptar novas tecnoloxías a nosas explotacións, pois conlevaron a facer un sector primario máis competitivo, máis dinámico e a vez con unha visión máis empresarial, que era o que tiñamos que buscar en Galicia, e nos últimos anos eso logrouse. Por tanto, os principais protagonistas son desas empresas que formades parte no sector primario, e tamén o son os gandeiros, as gandeiras e os agricultores e agricultoras. Por tanto, temos que seguir nese camiño, non podemos parar aquí, temos que seguir modernizándonos, adaptándonos a novos tempos, e tamén é certo, vendo ese robot que está aí,
que vai formar parte a robótica das nosas explotacións e vai ser unha ferramenta moi importante e probablemente básica para esa maior competitividade e esa maior rentabilidade que podamos sacarlle das nosas explotacións no futuro. Por tanto, remato dando as gracias unha vez máis por elixir a Voz de Galicia, por elixir Friol para celebrar este foro. Tamén é certo que non vades a topar outro concello para facelo tan ben que está con tanto éxito esta reportaxe, esta grabación que estades a facer e que vades a difundir nos próximos días. Por tanto, eu creo que unha vez que se celebra en Friol, parte do éxito está logrado. Sin duda, espero que para o ano volvamos a vernos aquí neste foro Somos Agro, e dende Friol para o mundo temos que apoiar o sector primario, e isto é un paso moi importante para facelo, darlle visibilidade no exterior. Moitas gracias e vémonos para o ano que ven. Bueno, pois dicía o alcalde, efectivamente, un fantástico concello de Friol. Grazas por acollernos hoxe aquí, por acoller esta xornada Somos Agro. Non nos cabe dúbida de que, sen dúbida, valga a redundancia, a provincia de Lugo ten moitos motivos para presumir deste sector, do futuro que ten, competitivo e con moitísimo talento, como se evidenciou a través das participacións dos nosos convidados. Así que grazas a todos que nos acompañachedes, grazas ao Concello, como digo, grazas a todos polas vosas aportacións, pola análise. Mañá nas páxinas de La Voz de Galicia un breve resumo, un resumo máis completo a próxima semana, o día 30, tamén nas páxinas de La Voz de Galicia, así que os lectores terán cumplida información de todo o que se comentou aquí nesta mañá en Friol. Vémonos o ano que ven, o galla que aquí neste concello, pero sen dúbida máis Somos Agro cada día nas páxinas de La Voz de Galicia e cada día tamén a través das informacións dos compañeiros dese portal. Un placer e grazas tamén a todos os seguidores que atenderon esta emisión ofrecida dende aquí, dende este concello. Como telón de fondo, xa saben, a situación, a realidade deste sector aquí en Galicia. Grazas a todos por acompañarnos. Moi bons días.